Que tal? Bo día, Isabel. Como estás? Non te escoito, activastes un micro aí. Así, agora. Que tal? Moi bo día. Moi bo día. Nada, desculpa que xa nos pasamos uns 10 minutos. Nada, fago unha breve introducción. Puxen aí a páxina web de Tralo Agro, que é a empresa. É unha empresa que está en Friol, é Tralo Agro SL. Tedes vos unha experiencia, vos, bueno, me refiro a ti e máis a teu irmán, non? Que fuchedes os que collichedes esa explotación dos vosos avós, unha empresa familiar que no seu día pues, empezou con 20 vacas e hoxe en día non só ten vacas, sino que ademais pues, ten tamén polo e desa produción convencional moi tradicional, pois acabachedes pasando a unha produción totalmente ecolóxica e ademais deso tamén contades no polígono industrial de Friol con unha tenda, supermercado, sala de especie para todo tipo de carnes e así como un punto dentro da praza de Bastos de Lugo, un punto de venda. E nada, cando queiras, Isabel, se queres añadir algo máis e se non, pois, non sei como faz co tema da presentación, se tiñas aí algo para subir ao final. Sí, bueno, acabas de explicarlo moi ben, pero era un pequeno vídeo no que explicaba un pouco pues, todos os procesos que realizamos desde Tralo Agro. Entón, vou poñer primeiro o vídeo e despois xa fago unha explicación da nosa trayectoria e ata o día de hoxe. Vale, entón, aquí vou compartir o vídeo. Aí está. Listo. Moi ben. Xa está, non? Sí. Teño que pechar aquí ou... Non, xa está. Pecho eu. Xa está, vale. Deixote logo a pantalla completa. Como, perdón? Deixote a pantalla completa xa. Vale, perfecto. Vale. Pois nada, explicar un pouco a nosa trayectoria, como ben se podía ver aí neste pequeno vídeo, así que explico un pouco pois todos os procesos e todas a nosa trayectoria, non? Nos pois iniciamos, como ben decía Rafael, o noso proxecto pois no lugar da casa onde está ubicada a casa dos avós, que o lugar chamase Tralo Agro, e retomamos, o sea, collimos unha explotación existente que había de gando bovino en convencional,
non profesionalizada, meus pais non se dedicaron a eso, porque nós somos fillos de migrantes retornados de Bélxica, criámonos ali, e cando decidimos voltar, pois unha das nosas decisións de meu irmão e miña a nivel laboral foi que queríamos emprender no rural. Non tiñamos moi claro o primeiro a que nos íbamos a dedicar, xa que non tiñamos conocemento profesional de gandería, nin de horta, nin absolutamente nada relacionado co campo, pero, bueno, fomos decidindo un pouco e, ao final, fixemos formación e, con ilusión e formación, levamos adiante o proxecto e iniciamos o que é a gandería bovina e avícola, con un plan de mellora, incorporación de mozos, e fixemos reconversión de todos os terrenos e o gando existente na casa e con ampliación de terrenos, recuperación de terras abandonadas, no que en todo momento queríamos manter a biodiversidade, respetar os arboledos que xa existían, que eran montes abandonados, porque o que sí tiñamos claro desde un principio era que queríamos unha produción sostible, respetuosa co medio, ecolóxica. É verdad que cando nós decidimos emprender, nese momento, non tiñamos garantizada a comercialización de ecolóxico. Non había, isto foi no 2010, cando nos incorporamos, estuvemos 2 anos durante a reconversión dos terrenos e non tiñamos asegurada a comercialización, pero nós, desde un principio, tiñamos claro que queríamos facer ese tipo de producción. Neses 2 anos de conversión, sí que surdiu a oportunidade, cando comenzamos a cría de polo ecolóxico, o sea, a cría de polo de que fora certificada ecolóxico. Había unha empresa integradora na que, nese momento, iniciou a comercialización de polo ecolóxico. En canto á gandería bovina, non había comercialización a través dos canles existentes, como na maioría das explotacións, era un intermediario, un tratante, no que non había interese ningún porque se comercializara de modo ecolóxico. Entón, estuvemos durante todo este tempo producindo en ecolóxico e vendendo como convencional a tenreira. Nos, desde un principio, tiñamos claro que chegaría o día no que íbamos comercializar a nosa carne, o que pasa que, por compaxinar aínda durante unhos anos a nosa vida laboral, que aínda tiñamos parte dela en Bruselas con aquí, estuvemos nesa situación. No 2019 decidimos iniciar a nosa comercialización da nosa carne con un posto na Plaza de Abastos de Lugo, que abrimos no mes de xullo, e, entre tanto, estaba madurando, estábase xa construindo o que é a segunda parte do proxecto de Traloagro, que é o biocentro cárnico, que é unha sala de despece para todo tipo de carnes, porcino, bovino, caprino, avícola, e cordeiro. E nese biocentro, facemos almacenamento, transformación, elaboración e comercialización de todo tipo de produtos cárnicos. Estamos certificados en todas as instalacións, tanto na gandería como no biocentro cárnico e na ecotenda, que logo falarei. Estamos certificados de COCRAEGA, ecolóxico, COIXP Tenreira Galega e Slow Food. Anexo a este biocentro, temos a ecotenda, que era un punto de venta da nosa carne e de produtos de outros produtores. Na gran maioría intentamos que sexa de produtores cercanos, dentro das posibilidades según a tempada, pero o que sí temos é 100% produto ecolóxico. Foi unha aposta que fixemos por convencimento, porque un pouco facendo hilo co que decía Diego de que temos que convencer a outros produtores que se conviertan en ecolóxico, creo que a maneira de convencer, máis que decirte, pásate a ecolóxico, que é o interesante, é facer ver a realidade de que supón producir en ecolóxico e que supón consumir ecolóxico. Creo que temos que trasladar esos valores que se realizan e todo ese esforzo que se fai no principio da cadena de valor dese produto coa produción,
pois, o respeto do medio ambiente, conservación de biodiversidade, o benestar animal, todos esos factores, eu creo que eso é o que temos que trasladar ao consumidor e ao produtor que se queira convertir en produción ecolóxica para que realmente sea efectivo e sea coherente con ese tipo de producción, ¿no? Entonces, sendo coherentes con todos esos ideoloxía e todos esos aspectos que nos considerábamos importantes e que son os pilares da nosa empresa, pois a ecotenda, que era para vender os nosos produtos, tiña que estar no rural, porque hai xente que lle, digamos, sorprende como temos ese tipo de tenda pois nun concello tan pequeno como é Friol, no que apenas hai 3.600 habitantes e temos pois, unha tenda con máis de 1.200 referencias de produtos ecolóxicos, aparte da carne ao corte e con todas as variedades e produtos elaborados que ofrecemos. A ver, que me perdín un pouco do meu hilo. Bueno, quero dicir que iniciamos a comercialización na ecotenda en decembro de 2019. O biocentro cárnico, cando iniciamos a actividade, que é máis orientada pois, a outras canles de comercialización, como pode ser a hostelería e a venta online, pois iniciamos a comercialización no mes de febreiro de 2020, o sea, todo previo á pandemia. O bon desta situación de pandemia é que tamén nos fixo reflexionar en canto pois, esas liñas iniciales de comercialización que tiñamos plantexadas, estudialo máis a fondo, porque, evidentemente, todo este proxecto iniciouse tras un estudio de mercado, no que nos denotamos que había unha demanda de carne ecolóxica a cal non se podía abastecer porque apenas existen puntos de venta de carne ecolóxica para o consumidor final. Entón, despois de todo este estudio de mercado, aunque nós inicialmente estaba moi orientado á internacionalización, porque é un mercado que nos conocemos, vimos de Bélxica, do mundo da hostelería, e sí que era, digamos, unha das liñas de negocio principales que considerábamos importantes no noso proxecto. Sí que neste tempo o que estuvemos pues, observando e estudiando é que digamos que a demanda de produto ecolóxico cárnico, neste caso, sí que era latente. Estaba aí, simplemente que a xente non tiña tampouco a disponibilidade de comprar ou facilmente comprar produto cárnico ecolóxico. Nos nestes 2 anos de época de pandemia, pois consolidamos o consumo de produto ecolóxico a nivel local e creo que ese valor é o que temos que transmitir moito ao consumidor de que se aposte por este tipo de producción, temos que transmitir como producimos e ese sobreesforzo que pode supoñer, ao mellor nun principio, no diferencial de prezo, pois absórbeno en canto a calidade de produto que están consumindo e tamén que se está facendo unha compra moito máis racional. Faise unha compra moito máis racional, hai menos desperdicio, co cal o balance ao final do ano consigue ser positivo en canto a consumo de unha familia convencional de produtos ecolóxicos. Despois, explicar un pouco, digamos, como foi orientado o noso proxecto de biocentro cárnico, porque ten unhas dimensións importantes, son máis de 1.500 metros cadrados de superficie, no que pues, como comentaba, temos almacenamento, maduración de carnes, transformación, despiece e elaboración de produtos cárnicos, non solamente para vender o noso produto propio, non é solamente para vender os produtos da nosa gandería, está pensado para comercializar de produtores cercanos, nos que xa temos produtores colaboradores, de outro tipos de produtos e incluso dos mesmos produtos que os nosos. O sea, isto está pensado, é verdade que nesta situación na que estamos, de momento, digamos como estamos a relantín para a comercialización, pero está pensado pues, para vender
de outros produtores cercanos, tanto bovino como caprino, porcino e ovino, sí que xa estamos comercializando de outros produtores, xa que non temos producción propia. Estamos, digamos, como esperando un pouco retomar a situación normal para poder desenrolar a segunda parte, o sea, a parte de comercialización do proxecto como corresponde. Digamos que me daba un pouco de envexa o ir a Ecoalde no sentido de que o Goberno de Navarra pois ten esa implicación fehaciente, non, de consumo ecolóxico. O quizás algo que nos faltaría aquí é el poder enlazar esa proposta que o mellor o Goberno ou a Unión Europea nos traslada de que se deben facer ese tipo de compras públicas co produtor, porque creo que sí que se houbera un enlace a través dunha asociación, dun sistema de productores, sería moito máis factible que non ir produtor a produtor petando por aí polas portas, digamos, para poder comercializar cada un o seu produto. Sí que me parece moi interesante que se vaya de unha maneira conxunta e que se poida ofrecer pero todo tipo de produtos, non que se este tampouco digamos, como favorecendo un tipo de producción e que non se favorezcan outras, non? Sí que me pareceu moi interesante, pois tamén que se vaya a plantexar desde a Unión Europea esas pautas, que creo que sería unha das cousas importantes para poder desenrolar pois máis a produción ecolóxica, porque a alguén sí que lle pode parecer interesante meterse en produción ecolóxica, pero se non tes garantizada unha comercialización ou mínima, polo menos, evidentemente vaise botar atrás, non? Porque eu a diario falo con xente que me pregunta, pois, oye, vos que estades en produción ecolóxica, é interesante producir en ecolóxico? Para min non é cuestión de que sea interesante, para min me parece casi obligatorio que sea unha produción ecolóxica porque, al menos que sea respetuosa, non, co medio. Eso, por suposto, porque é unha convicción o que temos. Pero interesante, claro, é cando tú tes garantizada unha venta. A día de hoxe está complicado, no sector cárnico está complicado decir que está garantizada a venta. Sí que son canles de distribución, por exemplo, a que nós estamos abrindo, que pode chegar a ser interesante, pero aínda falta moito por realizar, non? A nosa intención pois, bueno, xa estamos vendendo a nivel nacional, pero chegar a outro tipos de canles que de momento non chegamos a nivel nacional e poder desenrolar pois, toda esa comercialización que, digamos, está pendiente, sobre todo aquí en Galicia. Sacaba o CRAEGA, non? Unha valoración de a cantidad de producción que se comercializa en ecolóxico, que era en torno ao 50% da producción. Entón, bueno, creo que aí que temos aínda moito traballo por facer, pero é verdad que é un sector que ten, pois, que está en auge e que ten moitos apoios por parte das institucións. E non sei se queren mellor pasar a ronda de preguntas para aclarar cousiñas. Sí. Non sei, Isabel, ves aí o que a túa dereita no apartado de comentarios hai unha pregunta de José Ángel que di como coñecer o do mercado de Bruselas tedes pensado exportar a Bruselas produtos cárnicos das vosas explotacións ou non o vedes viable? Sí, de feito xa estamos con un plan de internacionalización e algo que xa está aí plantexado e traballado, simplemente que debido a esta situación inestable por tema de pandemia, porque ao final parte dese proxecto, digamos, está orientado tamén bastante á hostelería. Entón, bueno, debido á inestabilidade actual, sí que decidimos non pospoñelo, pero sí está aí como un stand-by en canto se, digamos, normaliza a situación un dos mercados que temos
para a comercialización e de internacionalización. Hai outros mercados tamén, estamos facendo estudios de mercado. Si hai toda pregunta relacionada a como vedes o futuro das vosas vendas en España, mesmo exportación, como vos afectou o COVID en canto a eso, ao tema de ventas. Vale, pois sí que nos afectou moito en canto a, digamos, expansión de cara a darse a conocer a fora, pero sí, como comentaba antes, sí que, digamos, se afianzou moitísimo o consumo local. A xente que no momento de confinamento, algúns por curiosidade e outros que non eran consumidores ecolóxicos, uns por curiosidade, outros por proximidade e outros porque non lles quedou outra porque tuvemos terra perimetral e tuveron que comprar e aquí en Friol solo hai a nosa carnicería e outra, entón se iniciaron no consumo ecolóxico. Cando en moitos produtos, cando son así de canle corta, realmente o diferencial de precio é moi pequeniño. Se o plantexas e o explicas o tipo de produción que facemos, no que duplicamos e, en caso, triplicamos os tempos de cría de convencional e explicas todos os criterios que tes de producción, de respeto do medio ambiente, de bienestar animal, e lle trasladas que realmente, ao mellor, nun filete estás pagando 20 ou 30 céntimos máis, entón aí cando se dan realmente conta de que merece a pena ese sobreesforzo dese prezo e, como comentaba, facer unha compra moito máis racional. Nos constatamos que as nosas compras dos nosos consumidores non son tan grandes compras como se suelen facer habitualmente con mellor vas ao supermercado e compras packs de carne para ter para unha semana ou dúas, senón que son máis puntuales. A xente ven comprar a carne o día que necesita a carne. Entón, ao final, que consigues con eso? Pois menos desperdicio alimenticio. Entón, ao final do ano, si non sei exactamente agora o dato, pero ao final do ano os desperdicios alimenticios nunha familia son enormes, en convencional. En cambio, gustaríame que se fixera un estudio nos consumidores ecolóxicos é moitísimo menos. Sí que poderá haber algún, sobre todo en produto fresco, como pode ser verduras ou froitas que se estraguen, pero a compra é moitísimo máis racional, co cal, ao final, merece a pena ese sobreprecio. Unha seguinte pregunta é que especie a que máis comercializades das que tedes vos? Tenreira. Bueno, o polo tamén nos sorprendeu moitísimo en canto o noso estudio de mercado sobrepasamos as estimacións que tiñamos de consumo de polo ecolóxico. Sí que o polo se consume moito, pero, bueno, en volúmenes, a tenreira. Me pregunta por aquí se notades unha tendencia no consumidor cara a un maior interese nos produtos ecolóxicos ou... Sí, o sea, o que comentaba, ¿no? Creo que a premisa principal, no noso caso vai conxuntamente porque somos certificados ecolóxicos e somos de proximidade, por exemplo, tanto na tenda de Lugo como en Friol, prímase sobre todo que sea de proximidade. Eu creo que é unha carne que nos queda moito por traballar, carnes curtas, e se por riba encima é ecolóxico, pois mellor, non? Pero incentivouse como máis ou se preocuparon máis polo produto de proximidade. No noso caso, pois todos os produtos que temos na tenda son ecolóxicos, co cal vai conxuntamente. Unha pregunta maiores é esta que di si no seu día valorastedes poñendo en contacto Matadoiro para evitar que produtores locais e de carnes menos voluminosas como pode ser caprino ou ovino pois teñan que duplicar o que son os transportes para traballar con vos? Non, o sea, desde un principio non valoramos o de Matadoiro porque é unha inversión importante e o noso matadoiro está a 25 kilómetros, Castro Riberas de Lea, con Frilea co que traballamos. É verdade que hai que xestionar moi ben o tema para non encarecer co transporte, pero no noso caso, por exemplo, pois intentamos sempre compaxinar cando hai pequenos animais como ovino ou caprino,
pois, compaxinar co transporte dos nosos tenreiros. Entón, pois, nese caso non encarece o produto máis vulnerable que o pequeno, que en comparación, pois, tanto na matanza como no transporte, hai un incremento do prezo moito superior. Outra pregunta é a seguinte, se hai algún produto ecolóxico que vos custe conseguir? Pois, o mellor nos viños, por exemplo, sempre pensando en galegos, o sea, nos intentamos ter o máximo de produtos galegos, temos moitísimo produto que non é galego, evidentemente, porque sempre poño o mesmo exemplo, digo, as naranxas aquí, algunhas danse por aí pola zona de Pontevedra, pero tanto como para a producción non hai, non? Entón, sí que o que intentamos, cando non son produtos daqui de Galicia, na súa gran maioría intentamos que sea directamente do produtor. Un traballo moito máis arduo ao principio, contactar con todos os produtores, pero sí que intentamos evitar intermediarios. Algún ten que ser a través de distribuidor, non queda outra, porque o produtor así o quere, porque non ten tempo mellor de comercializar el e porque non hai posibilidade de abastecerse de outra maneira. Pero así, en termos xerais, os viños brancos, concretamente, por exemplo, son máis difíciles de conseguir. Bueno, en Galicia o aceite tamén hai unha produción moi pequeniña, non? Entón, bueno, pero non, en xeral non. Hai moita variedade de produtos, de feito, nós na tenda, o sea, temos que parar o freno, o sea, decir, non traemos máis produto porque xa temos moita cousa, pero hoxe en día podes realizar a cesta da compra habitual e absolutamente normal. Non podes decir, faltame isto que en convencional sí que o temos e en ecolóxico non. Non, temos absolutamente todo tipo de produto. Bueno, temos aquí varias preguntas máis. Tedes pensado ampliar no futuro cara a outras producións? Vos, a parte de Bakú, polos? Estuvemos aí hai 2 anos pensando moito no porco. O que pasa que, bueno, nós estamos nunha zona que é moi produtora, o sea, ganadera, que hai moita gandería, co cual prácticamente non hai disponibilidade de base territorial. Sí que compramos, pois eso, hai 3 anos unhas terras, unhas 20 hectáreas, e aí estuvemos plantexándonos sin meter a produción porcina. O que pasa que, bueno, temos un productor colaborador cercano, un porcino, e hai outros produtores tamén que están en porcino, que se están certificando daqui, pois nada, de quilómetro cero, co cal a nosa valoración ao final decidimos ampliar gando bovino e non ampliar a producción. Pregunta por aquí Víctor Boca varias cousas, como se financiou o proxecto inicialmente, se podes dicir máis ou menos o que é o volumen de investimento total, bueno, fala aquí Víctor de custo matadoiro, financiación, trabas administrativas para poñer en funcionamento, prazo que se decidiu facer o matadoiro hasta que se sacrificou a primeira canal e se tedes previsto sacrificar en porcino. Vale, bueno, aí Víctor creo que está equivocado, que cree que temos matadoiro, non temos matadoiro. Si, temos unha sala de especie. É unha sala de despiece, na que se fai transformación, elaboración, pero non matamos. Pero, bueno, a nosa inversión inicial, bueno, nas ganderías foi con plan de mellora, tanto a avícola como a ampliación da gandería bovina, bueno, unhas pequenas instalacións que fixemos. Na ecotenda foi con o Grupo de Desarrollo Rural, co GDR comarcal, daqui da zona, e o que é a sala de despiece, o biocentro cárnico, pois foi con unha axuda de medio rural de industrias agroalimentarias. A inversión inicial, pois, xa pasamos 1,5 millón de euros. Recibimos, digamos, 1/3 de axudas de esa inversión inicial. A construción foi moi rápida, o sea, desde que decidimos facer o proxecto ata que estuvo realizado foi 1,5 anos, foi todo bastante rápido, porque sabíamos que tiña que ser nese momento sí ou sí, ou isto como que pasa o tren, o colles ou non o colles, pois así foi como decidimos realizar, xa estaba madurado de antes, evidentemente, o proxecto xa levábamos anos
pensando en comercializar a nosa carne, pero, bueno, digamos que nun último momento sí que deu un pouco unha maduración máis excesiva, o sea, máis explícita, sobre todo na ecotenda, non? Que eso, en principio, non o tiña como plantexado. Eu viña co concepto que se fai moito nas ganderías en Bélxica e en Francia, que ter un punto de venta na propia explotación. Evidentemente, aquí, por dispersión xeográfica e pola situación nas que están a explotación, chegar a Traloagro é bastante complicado, co cal pensamos noutra opción onde nos podíamos ubicar para poder comercializar a nosa carne, e queríamos Lugo como un punto de referente, e gustarnos moito as plazas, porque me parece que transmiten moitos valores e produtos de calidad, e, bueno, como estaba o produto, o polígono empresarial, pois apenas nacendo, como quen di en Friol, pareceunos pois un bon lugar, non? Estamos a 6 kilómetros da explotación e aquí foi entón onde desarrollamos o proxecto. Pregunta José Ángel se pensachedes ter na tenda frutos do mar, como pode ser o mexillón. Temos produtos do mar, pero en conserva. No, en produto fresco, non. En conserva sí que temos produtos do mar, E aí non sei se hai máis demanda desos produtos de conserva ou frescos ou en xeral. En xeral. Sí, a ver, digamos que todos os produtos son demandados case por igual que con unha cesta de compra convencional. Nestas épocas do ano, por exemplo, no Nadal, pois sí que se incrementa un pouco máis o que é a conserva do mar. Pois mexillóns, patés de mexillón, paté de langostinos, atún, bueno, porque nesta época, digamos, pois mismo para facer as cestas de agasallo de Nadal, pois é algo moi típico e recurrido. Pero non é que se note un produto concreto. Bueno, no noso caso, a carne, evidentemente, porque a xente ven comprar a carne, pero despois do resto de produtos, como nun supermercado convencional, quero dicir, pues, véndese máis produto fresco, produtos lácteos, legumbres, arroces, un pouco todo. Ben, pois, se te parece, pois, deixamos aquí a tua intervención. Vale, moi ben. 5 minutos, polo agora non hai máis preguntas, pero se hai alguén que quera facer algunha pregunta, contactar con vos, deixo aquí en pantalla o que son os números de teléfono de contacto de Traloagro e, se non, pois directamente ali no polígono industrial de Friol, ali no lugar ben visible. Que a tenda merece a pena, que é moi bonita. Pois sí, do Fer, iso que a mesa se vía aí no vídeo por dentro e por fora, a verdad que é moi bonita. E nada, agradecerte, Isabel, pois eso, a túa participación e... Gracias a vos. E nada, esperamos contar contigo para unha vindeira actividade e nada, pois despídome de ti e nada, dou xa lugar ao que vai ser a xornada de mañá e pouco máis. Entonces, nada. Vale, moitas gracias. Adiós. Chao. Como vos decía, pois, bueno, mañá pois hai outra nova xornada. Ás 10:30 estará aquí Jean-Luc Velat, que é un experto no mundo da castaña, tamén entre outros produtos de alimentación, pero nos vai a comentar como funciona ali o que é a castaña en Francia. Despois, ás 11:10, Rubén Fernández ven representando a Casa Castelao, que venden todo tipo de produtos sacados do que o porco e desde produtos tradicionales a outro tipo de produtos, comenzando coa produción convencional, pasaron á produción ecolóxica. Caso semellante é o de Maite Bruzos, a seguinte ponente, ás 11:50, que ven representando a Pazo de Luxío, que comezou con unha empresa familiar, con produción convencional, acabaron pasándose a produción ecolóxica e nos virá a explicar